Radio na Biblio. Alumnado do TEIP de Celeiro. Programa 3, os videoxogos. Aos micros están Carlos, Mira, Elsa e Iago. E nos controles de música e son están Celia e Zoe. Benvidos e benvidas a Rufosoños, a Radio Escolar do CEP Celeiro. Hoxe imos presentarvos un programa sobre un tema de actualidade, os videoxogos. Como podedes imaginar, a meridade parte dos rapaces e rapazas gústanos xogar algún tipo de videoxogo. Pero cales son os nosos preferidos? Como foi o inicio desta forma de diversión? Poden chegar a ser unha adicción? Hoxe responderemos a todas estas e outras preguntas. Estade atentos e atentas. Estamos explicando que é un videoxogo. Un videoxogo trátase dun xogo electrónico no que un ou máis xogadores interactúan a través dun controlador e cun dispositivo que mostra imaxes de vídeo. Este dispositivo, que se coñece como plataforma, pode ser unha computadora, unha máquina arcade, unha consola ou mesmo unha tablet ou un teléfono móvil. Mira, cal é o teu videoxogo favorito? Pois sen dubidalo é o Super Mario Bros. Este xogo foi diseñado por Takashi e Shigeru, ambos do departamento creativo de Nintendo. Super Mario Bros. Foi lanzado no ano 1985 e o seu obxectivo é rescatar a unha princesa chamada Peach, que está atrapada nun castelo dun dinosaurio que se chama Bowser. Elsa, cal é o teu videoxogo favorito? Eu non xogo a ese tipo de xogos porque na miña casa non dispoñemos de xogos, xa que nos parece que non é bo para o desarrollo dos nenos e nenas. Pero en cambio teño un montón de xogos de mesa que fomentan a participación de todos os membros da familia. E ti, Iago, tes un videoxogo preferido? Si e non, porque gústame moito se depende do momento no que estou para xogar a un ou outro. Antes xogaba ao Mario Bros ou ao Minecraft, pero agora mesmo encantan o Fortnite ou o Rocket League, que é un videoxogo no que se combina fútbol con coches acrobáticos. Eses coches teñen a capacidade de saltar para golpear a pelota mentres está no aire, polo que me resulta moi divertido. Pois o meu videoxogo favorito é o Spider-Man, no que teño que ir derrotando os malos e facendo misións. Pero sabedes cal foi o primeiro videoxogo da historia? Pois un xogo do ano 1952, que se chamaba Oxo, e que permitía enfrentar ao ser humano contra a computadora nunha partida de 3 en raya. Despois, en 1958, saíu outro videoxogo, que era un simulador de tenis de mesa, e que foi o primeiro xogo de 2 xogadores. Sempre se fala da adicción aos videoxogos, que é cando unha persoa se obsesiona cun xogo, chegando ao punto no que o xogo se converte no obxectivo principal da vida desa persoa, olvidando necesidades básicas como o descanso ou a alimentación e podendo incluso xerar agresividade e baixo rendemento académico. Pero, crees que aportan algo bo á xuventude de hoxe en día? Eu opino que os videoxogos deben ter un control por parte da familia mentres somos pequenos e pequenas e que non deben utilizar na primeira infancia.
pero ao mesmo tempo está demostrado que teñen efectos positivos, xa que axudan a ter unha maior coordinación oculo-manual, a resolver estratexias e problemas, poden axudar na atención e concentración, e tamén a seleccionar información relevante ou a desenvolver a capacidade lóxica e espacial. Desde a Rufusoños queremos recordarvos que xoguedes con precaución e sempre a videoxogos aptos para a vosa idade. Unha enquisa de fai uns anos sinalaba que os nenos pasan tan pouco tempo ao aire libre como os presos das cárceles de maior seguridade. Por iso, desde o Colexio de Celeiro, recomendamos saír ás rúas a xogar, a socializar, a recibir a exposición do sol e a experimentar co mundo exterior que nos rodea.